Ola, amigos e amigas. Hoxe vamos facer un pastel de atún que é moi rico e moi sencillo de facer. En primer lugar, vamos encender o forno a 180 grados para cando metamos o pastel que xa estea algo quente. Vale, agora diríamos o seguinte, que serán os ingredientes. Para iso necesitamos 2 ovos, 300 gramos de atún, 200 ml de nata líquida e outros 200 ml de salsa de tomate. Metemos os ingredientes nun bol e agora batemos ca batedora. Agora que xa está todo ben batidiño, metémolo no molde. Agora vamos meter todo o batido no molde. Xa metidiño todo, tapamos isto con papel albal. Por último, metémolo no forno ao baño María a 180 grados. Pasada unha hora, sacámolo do forno e comprobamos se está cocido pinchando con un coitelo e se sale limpo e que está cocido. E este está cocido. E agora deixámolo enfriar antes de comelo. Agora desmoldamos. Agora cortámolo en uns anaquiños. E poñémolo no plato. Nós fixémolo con atún, pero vós podedelo facer con merluza, cabracho, langostinos ou o que vos queirades. Agora podemos poñer un pouquiño de mayonesa. Bueno, xa vedes que é un plato moi sencillo de facer e, que non é tan complicado. Vale pa entrante ou en plan picoteo. Bueno, agora a probalo. ¡Que rico! Espero que vos gustase. Chao.